pedimos é que estedes moi atentos. Estamos no Hospital Santa Teresa, a que cortaba toda a presa. Dun momento a outro aparecerán as cirurxías dispostas a comenzar. Pero, en primeiro lugar, os enfermeiros e enfermeira o quirófano van preparar. Atención, doutoras, poden pasar ao quirófano. Somos as cirurxás deste grande hospital. Aos enfermos curamos de calquera enfermidade. Se hai que operar, operamos. Se non hai que operar, non operamos. Se hai que cortar polo san, cortamos. E se non hai que cortar polo san, pois cortamos por outro lugar. Pois isto, o caso é que sempre algo enfermo lle cortamos. Se ven un gallo nun dedo da man, pois se lle corta a man e fora gallo. Se ven ca man tonta, pois se lle corta o brazo e listo. Ese é ese brazo o que ten mal. Pois cortamos a cabeza, pero curanos sempre os curamos. E sen embargo nos chaman as 4 matasanos. Ben, isto rematou e agora comeza a función. Eu son a doutora Dita.
Que pasa o seguinte paciente do Xosé Carballo, que ten un callo. Compañeira, e ti que opinas? Eu penso que ten varíola. E por que ten varíola? Porque tamén lle digo a súa boa Manolo. Non nos gusta a súa opinión. Compañeira, e ti que opinas? Eu penso que ten
precisa tomar o sol. Se lle facemos un análisis de colesterol, Un análisis de colesterol para non tomar o sol. non, porque a súa muller chamase Marisol. Ben, Enfermeiro, traiga unha lupa e un parasol. Recórdolle que eu teño gripe. Cala, a ver se che parece un otite. eu penso que o que precisa é tomar un bombón. Un bombón? Si, non, porque é moi lambón. Ímonos, Felipe, porque as doutoras non toman a decisión e a túa gripe urxente solución. As consultas rematadas e sen máis operación. Pensa no hospital e vanse de vacacións.